Ola, dende a Biblioteca da Diputación da Coruña sumámonos á campaña de Bibliotecas en Pijama. Como todos sabedes, as bibliotecas temos as nosas portas cerradas, pero as nosas ventás abertas. Na Biblioteca da Diputación temos en marcha a eBiblo da Coruña, que é a nosa biblioteca digital nestes intres aberta a toda a cidadanía de Galicia que queira darse de alta. Tamén temos en marcha o Club Digital de Lectura, no que vos podedes unir en calquera momento. Intentamos estar preto de vos, sempre escoitando o que nos contades, contándovos cousiñas a través das nosas redes sociais e sabedes que sempre temos a biblioteca aberta e os bibliotecarios detrás dunha pantalla traballando para estar preto de vos. Con algúns libros que teño na casa intentei contar unha historia para este fío de Bibliotecas en Pijama que siga a cultura, que temos que estar preto neste momento e a cultura sempre ten o poder de abrazar, aínda que sea desde a distancia. Agardo que vos guste esta historia e alá imos. Vémonos moi pronto. Pregunteille ao dicionario estrafalario e o libro dos porqués. Fíxenlle unha ofrenda á tormenta para que me indicara o camiño difícil para saír de este viaxe dos condenados. Pero soamente escoitei o silencio dos inocentes. Tal vez, ao lonxe, un grito ignorado. E no meu buzón un mail que dicía: estás despedido. Invoquei as artimañas da intelixencia para escribir os segredos das persoas que nunca enferman. E dixéronme: descubre o teu corpo. Din 20 pasos cara adiante e pensei que todo isto tan só sea unha mancha ou unha pedra extraordinaria. Dende unha estrela distante do universo, a muller imaxinaria, sen espazo nen tempo, ensinararche a arte da guerra e dos abrazos. Susurroume Einstein. Pois si, parece que este é un xogo de damas. E agora soñemos con unha casa de verán con piscina, tal vez na Costa da Morte, a que podemos chegar quizáis nun viaxe submarino ou nun coche de carreiras ou tras un largo viaxe por Europa. Mañá inventaremos outra historia. Agora vamos á cama. Pero non mires debaixo o que hai. É hora de dormir os monstruos. E recorda, ti eres maravilloso.